liberdade de sair deste noxe, deste abismo, para poñer en outra dignidade, a ira, a rebelión, o inconformismo. É tempo preciso para se alzar, de enterrar dunha vez a tiranía. Nos estertores do franquismo, o Movemento Nacional Popular Galego agroma desde a clandestinidade con grande pulo para dar a batalla contra a ditadura apostando pola ruptura democrática fronte á claudicación do pacto que se acabaría forxando na chamada transición. A estratexia trazada pola Unión do Pobo Galego consistía en constituir organizacións de noso que dinamizaran os conflictos populares, sociais e laborais, rachando co sucursalismo estatal. Creábanse os xermes tanto das comisións labregas como do Sindicato Obreiro Galego, así como diferentes organizacións sectoriais no campo do traballo, aspirando a unha central sindical única galega. En 1974 nacía a Unión de Traballadores do Ensino de Galiza, UTEG, como resposta propia do colectivo de ensinantes a un modelo fondamente desgaleguizador, así como para facer fronte ás súas problemáticas laborais. No campo do ensino, a UTEG atopou unha aliada natural na organización estudantil nacionalista ERGA, Estudantes Revolucionarios Galegos, fundada a finais de 1972 e naquela altura xa cunha importante implantación. Estamos falando dunha etapa onde a dictadura está absolutamente presente, non? E, por tanto, as condicións nas que se desenvolve a acción sindical, evidentemente, non teñen comparación ninguna co día de hoxe. Pero a principal similitude é firmeza ideolóxica, unhas bases sólidas no que ti entendes que é un sindicato, en como ti entendes que te tes que relacionar ca sociedade, e lendo os textos de hai 5 décadas, de hai 4 décadas, hai algunhas cuestións que a día de hoxe se siguen reproducindo exactamente igual, non? Esa preocupación que temos no sindicato, que tiñan antes e que temos agora, pola participación da afiliación na toma de decisións, nos debates, e a preocupación pola intervención social. Estas palabras que digo. A morte do ditador Francisco Franco sucédese un pacto entre a esquerda española e sectores do franquismo que daría lugar á chamada transición, un proceso que o nacionalismo galego contestou por fraudulento e virado de costas aos intereses do pobo galego, tamén no campo do ensino. A UTEG difunde o seu ideario a través do seu voceiro Alento e elabora un programa provisional que inclúe principios aínda vixentes. Corpo único de ensinantes, ensino estatal, científico e popular, gratuito e obrigatorio até os 18 anos, ensino laico e coeducativo, xestión democrática dos centros ou participación da sociedade na política educativa, entre outros. Cando se fai o xérmolo da UTEG, se pensa en termos estritamente non só sindicais, sino políticos. O combate contra o españolismo, o uso da lingua galega e depois a organización do sistema educativo como un servicio público estatal, porque o españolismo empregaba a palabra público como unha cobertura do que sería hoxe o ensino concertado. Entón era unha contradición para nós que agora que podía vir un réxime democrático resulta que fóramos a obviar o feito positivo de que o ensino básico e non digamos tamén o bacharelato estaba prácticamente maioritariamente en maus do Estado, como servizo público. En febreiro de 1977 tivo lugar a segunda Asamblea Xeral, que culminou coa solicitude de legalización da UTEG en maio, e no mes de xuño celebrouse o cuarto plenario do que saiu a primeira Dirección Nacional conformada por máis mulleres ca homes. Os debates concluíron na incorporación federada á ING, Intersindical Nacional Galega, fundada nese mesmo ano como única vía para fortalecer un sindicalismo nacionalista de clase e que xunguise o persoal do ensino cos dos demais sectores. A UTEG conseguiu incrementar a afiliación a base de insistir no seu modelo asembleario e de apoiar os colectivos máis maltratados naquel tempo, os mestres e mestras desplazados fora do territorio galego e o profesorado non numerario. Cando eu entrei como profesora non numeraria, foi no momento onde un aumento grande da poboación escolarizada
E entón precisábanse moito profesorado. Éramos maioría, sobre todo nas zonas que non eran apetecidas polo profesorado numerario. Facíanche un contrato por un ano con as condicións moi inferiores a do resto do profesorado, non? Comenzou o movimento a través de despidos de xente, entón empezaron aí as loitas. Nos queremos democracia, máis a de ser popular. Despois de asembleas, centos de adhesións ao manifesto de ensinantes, paros e folgas, o conflicto do profesorado non numerario intensificouse en setembro de 1976 cunha folga de fame contra o despedimento de 14 PNNs nas universidades de Vigo, Ourense e Lugo. Tamén cunha manifestación multitudinaria en Santiago en apoio ás persoas despedidas, nas que se reclamaba estabilidade no emprego e se rexeitaban os contratos laborais do persoal interino e a xerarquización do profesorado co decreto de acceso a cátedras. E como éramos tantos, e houve moita participación. Bueno, entón, a solución que se deu foi dunhas oposicións restringidas. Loitando cara a terra, loitando cara ao mar. Outro acontecemento chave que contribuíu a darlle un pulo ao TEG no seu obxectivo de que o profesorado adquirira conciencia nacional foi o conflicto dos mestres e mestras desprazados fora de Galiza. Cando no ano 77-78 se celebra o concurso de traslados, máis de 1000 mestres son desplazados fora de Galicia. Empezamos a mobilizarnos, asambleas, peches, caravanas de coches, cantidad de manifestación dos concellos en solidaridade. No verán do ano 78 emerxe a conflictividade até o punto de que prácticamente non hai ningún só día no que non se celebren movilizacións que o Estado reprime con dureza. Fomos capaces de darlle ao conflito unha dimensión nacional galega. Saíran as nosas reivindicacións, intentando evitar que eso collera máis corpo. Concederon varios centos, non sei cantos, de comisións de servizo, suavizaron o problema ese ano e posteriormente xa se fixo unha modificación do concurso de traslados cun concurso estatal e concurso autonómico e o problema desapareceu. Do punto de vista político, eu creo que tivo unha gran importancia porque moitos dos que estaban afectados, que nunca se plantexaran as cuestións nacionais, viron cal era a causa real. Ao fin e ao cabo estábamos nacendo, non? E foi a fortalala totalmente, aparecer diante deles como un sindicato realmente capaz de resolver os problemas, un sindicato fiable. Ensino un galego para os nenos que o falan, quixera o decreto que facía falla. A plena galeguización do ensino é unha das metas estratégicas do sindicalismo nacionalista desde a súa fundación, apostando polo galego como lingua vehicular en todas as etapas e materias. Na etapa inicial da UTEG foi o profesorado de xeito individual o que asumiu o compromiso da normalización, sendo obxecto en moitos casos de represión e persecución a partir da aprobación do decreto de bilingüismo de 1979. Os casos de denuncias nos centros do Foxo, na Estrada, de Vilariño e Nigrán e sobre todo contra a mestra de XB e membro da Dirección Nacional da UTEG, Pepa Bamonde, e contra o profesor Xosé Manuel Penas Patiño, docentes do colexio Os Dices en Rois, foron algúns dos máis destacados. Tan pronto como o decreto saiu, se empezou a utilizar de forma represiva. Entendía, como sigo entendendo hasta hoxe, que ademais eran nenos galego-falantes a maioría, que tiña que ser dando as frases en galego, pois non aceptei ninguna proposta da administración, co cual o expediente seguiu para adiante. A sanción definitiva que me puxeron foi traslado forzoso con cambio de residencia. Pois houve moitas manifestacións de apoio ao uso da lingua galega no ensino, en contra do decreto de bilingüismo e tamén, por suposto, de apoio ás persoas que nese momento estábamos expedientadas. E en ningún caso se deu que o decreto fora aplicado de maneira positiva para aquilo que en teoría pretendía. Por 200 anos oíndo unha fala, ensino un galego para os nenos que o falan, quixera o decreto que facía falla.
meu, humilde nidio popular. Malia que durante os anos posteriores seguiron a producirse casos de denuncias e persecución, a aprobación en 1983 da Lei de Normalización Lingüística supuxo de algún xeito o fracaso das administracións galega e central na súa estrategia de enfrontamento civil da sociedade galega e de exclusión plena do galego. A resposta contundente dada polo nacionalismo e por moito profesorado deu lugar a unha nova situación na que a nosa lingua, aínda continuando marxinada, pasou a ser a lingua de docencia nalgunhas materias. A aprobación da Constitución Española de 1978 consolidou un modelo de Estado centralizador e de economía capitalista. No mundo do traballo promoveu o chamado Pacto Social, unha fórmula que tamén se acabaría implantando no ensino galego, con UGT e comisións obreiras de abandeiradas e entregadas servilmente tanto aos gobernos como á patronal do ensino privado e concertado. A chegada ao goberno do Estado do PSOE no ano 82 vai asentar as bases do modelo de función pública e educativo que 40 anos despois continúa a financiar a concertada e manter a relixión nas aulas. Nese mesmo ano transferíronse á Xunta de Galiza as competencias en materia educativa e con elas boa parte da política de recursos humanos. Desde mediados do ano 85 até a década dos 90 sucedéronse continuas folgas e movilizacións nas que a UTEG defendeu de forma inquebrantable tres principios básicos: a igual traballo, igual salario, equiparación salarial co resto de funcionariado e concepto de linealidade fronte ao de carreira docente. A UTEG conseguiu finalmente que se celebrasen as primeiras eleccións sindicais en decembro do ano 87, despois de rexeitar o ofrecemento da Consellaría de que cada sindicato contase con 2 persoas liberadas independentemente da súa introdución entre o profesorado. Tamén conseguiu que se constituíra a Mesa Sectorial Galega en maio de 1988. A celebración das primeiras eleccións sindicais creo que foi unha gran sorpresa. Fomos os que máis delegados sacamos. Nas seguintes eleccións que se foron facendo, concretamente xa no ano 90, con 43 delegados e un 30 e pico % de representación, fomos o sindicato máis representativo. Deu-nos moita máis capacidade de traballo, porque liberouse xente, non? Ao constituirse o novo poder político, entre gobernar o PSOE, toma decisións que afectan gravemente a clase traballadora e tamén o ensino. No ensino concretamente a carreira docente e o novo sistema retributivo. E nesta situación empeza a haber controversia dentro da propia Confederación. Estas diferenzas internas acaban materializándose co esgazamento do sindicalismo nacionalista, que a nivel de ensino levou ao sector crítico da UTEG a constituir o SGEI, Sindicato Galego do Ensino e da Investigación, no ano 1985. Tan só 5 anos despois, prodúcese de novo a reunificación definitiva coa constitución da Converxencia Intersindical Galega, que no ano 1991 pasará a ser xa a organización máis representativa tanto nas eleccións no ensino universitario como no non universitario en toda Galiza. Galicia docemente está mollando mar. Os anos 90 encétanse cunha estrategia clara de formar e concienciar o profesorado, sobre todo no ámbito da sociolingüística e na renovación pedagóxica. Da man da Asociación Sociopedagóxica Galega teñen lugar múltiples cursos, xornadas, paseos e encontros pedagóxicos que contribúen a afianzar a base social do sindicato. No aspecto orgánico, en xuño de 1994 celébrase o Congreso Constituinte da CIGA Ensino, no que foi elexido secretario nacional Xosé Manuel Iglesias, e que supuxo o peche da fenda aberta 10 anos antes e permitiu que a nova organización se convertese en hexemónica en toda Galiza.
No segundo congreso, en 1997, co compañeiro falecido Braulio Amaro á fronte da Secretaría Nacional, fíxose balance do éxito da integración das distintas sensibilidades nacionalistas e do enorme incremento da afiliación, á vez que se abordaba o grande desafío que supuña afrontar tanto a nivel económico como administrativo e organizativo o aumento do labor institucional. En 2001 tiña lugar o terceiro congreso no que Anxo Louzao tomou o relevo da Secretaría Nacional recuperando a presenza institucional do sindicato ante o Ministerio de Educación e afrontando a actuación antidemocrática constante da Consellería de Educación, o reforzo da españolización do ensino, a situación do profesorado interino e, sobre todo, a normalización da nosa lingua coa posta en marcha de múltiples accións de carácter reivindicativo, formativo e lúdico. É o caso do Ciberlingua e do Correlingua, dúas iniciativas pioneiras, esta última ainda vixente, que durante todo o mes de maio promove o uso do galego dentro e fora dos centros educativos e que recibiu diferentes recoñecementos, entre os que destaca o Premio Rosalía de Castro de Lingua na Deputación da Coruña. O cambio de século significou un rearmamento ideolóxico ultraliberal a nivel político, pero tamén unha oposición férrea ás políticas que se derivaron da dupla gobernabilidade do PP en Madrid e en Galiza. A loita contra a LOCE, contra a Lei de Formación Profesional e das Cualificacións e, sobre todo, contra a LOU, así como as movilizacións e folgas que tiveron como fío conductor a cuestión retributiva, protagonizaron esta etapa. Nin para ben, nin para mal, non o queremos nunca máis. A denuncia da nefasta xestión da crise do Prestige tamén tivo un grande protagonismo nas aulas, coa participación de profesorado e alumnado na histórica cadea humana que reuniu a 50.000 persoas entre Laxe e Muxía o 22 de xaneiro de 2003. Así como a loita contra a censura imposta pola Xunta que intentou impedir a difusión de información antibelicista e de concienciación medioambiental nos taboleiros dos centros de ensino. As grandes movilizacións por estes temas foron elementos chave que precederon a derrota electoral de Manuel Fraga en 2005 e propiciaron a chegada ao goberno da coalición de PSDG e BNG, no que a Consellería de Educación foi ostentada pola socialista Laura Sánchez Piñón. Pero nós non temos medo. A etapa do bipartito foi tensa en moitas ocasións, mais tamén fructífera en termos xerais. As principais melloras, algunhas insuficientes para o sindicato, como acontecido na loita do persoal interino pola súa estabilidade, e os acordos máis importantes asinados polo Sindicato Nacionalista coa Administración galega foron precisamente durante ese período. Hai un acordo retributivo que supón un incremento de 160 euros ao mes para todos e cada un dos profesores, que non supón estratificación. O outro acordo histórico foi a redución da xornada lectiva do profesorado de infantil e primaria e o que fixa o catálogo de postos de traballo aínda vixente nestes centros. Ese acordo supunha, en lugar de 25 horas lectivas, 21 horas lectivas, incrementáronse os postos de traballo en 1.000 postos de traballo. Por lo tanto, máis profesorado nos centros, menos ratios, máis atención á diversidade. Por certo, acordo que despois foi liquidado polo Partido Popular, sin esquecernos do acordo que houve de itinerantes, que regulaba e melloraba as súas condicións de traballo. E tamén do propio decreto de uso e promoción do galego no ensino, que foi o decreto 124/7, que supuña un avance importante respecto da anterior legislación de normalización lingüística. A influencia da CIGA foi tamén determinante á hora de conseguir que todo o persoal da Xunta de Galiza cobrara as pagas extras íntegras ou que se creara unha rede de escolas infantís, as galescolas, que despois tamén foi liquidada polo PP. Mais, durante esta etapa, a CIGA ensino lamenta que non se acadara un verdadeiro acordo de estabilidade do persoal interino en boa medida polos atrancos das organizacións sindicais estatais. O Sindicato Nacionalista mantivo tamén unha posición firme fronte a medidas que supuxeron un recorte de dereitos como a eliminación da xornada matinal de xuño e setembro nos centros de infantil e primaria.
Tamén a aplicación da LOE tivo a súa contestación por parte da CIGA Ensino, sobre todo no que respecta á reducción horaria de certas materias como tecnoloxía, plástica e música. A campaña por un bacharelato laico e compensado é unha proposta para relegar a relixión fora do horario lectivo que non foi aceptada pola Consellaría Socialista. O final da primeira década do 2000 foi tamén especialmente fructífero nas demandas xudiciais emprendidas pola CIGA Ensino, conseguindo naquela altura e de forma pioneira no Estado o cobro de trienios e sexenios para o persoal interino. Eu son espiñas en rosa para o lobo e o chacal. A recuperación do goberno da Xunta por parte do Partido Popular o 1 de marzo de 2009 e a chegada de Feijóo á presidencia encetou a nivel educativo o período máis feroz de recortes tanto a nivel de recursos humanos como de orzamento para o ensino público. O seu deseño educativo estaba e está baseado nunha españolización extrema, no financiamento sin límites do ensino privado e na persecución do noso idioma baseándose na falacia de que o decreto aprobado polo bipartito supuña a imposición do galego. Adiante, adiante, sempre adiante. A aprobación en 2010 do coñecido como Decreto da Vergoña ou mal chamado Decreto do Plurilingüismo constituíu unha aldraxe contra o galego sen precedentes desde o franquismo. Proíbe impartir as matemáticas, a física e química e tecnoloxía en galego e realmente leva a que non exista aulas en galego na educación infantil na maioría do país e pretende que sean as familias que nos collen a lingua do propio alumnado ou que mesmamente sea o alumnado poda ser insumiso a usar o galego naquelas materias que hai que partir en lingua galega. Eses dous elementos importantes, pois, gracias a un recurso da CIGA Ensino e despois de outras entidades, pois o Tribunal Superior de Justicia de Galiza botou-no abaixo. O colectivo docente referendou a oposición frontal da CIGA Ensino ao decreto de plurilingüismo e aos recortes perpetrados por Feijóo nada máis chegar ao poder, dándolle un apoio a tentón inaudito nas eleccións sindicais celebradas en decembro dese mesmo ano, subindo 9 delegados e delegadas até quedar 62, é dicir, máis do dobre que a segunda central Comisións Obreiras que obtivo 27. Os convulsos anos 10 foron de enorme conflictividade laboral coa convocatoria de folgas en solitario por parte da CIGA tanto contra a reforma das pensións de Zapatero que, entre outras medidas, eliminou a xubilación anticipada aos 60 anos pro profesorado como contra a reforma laboral de Rajoy. No ámbito educativo, a resposta contra estas políticas austericidas canalizouse a través da Plataforma Galega en Defensa do Ensino Público. En paralelo ao combate contra o recorte sucedíase a loita contra a LOMCE, a Lei Reaccionaria Mercantilista do Goberno Español do PP, que, entre outras medidas, incidía na españolización do ensino, devolvía a cualificación académica da materia de religión ou xerarquizaba e consolidaba o funcionamento antidemocrático dos centros. Non queremos esta lei de educación. Malia a maquinaria aplastante das maiorías absolutas do PP, unha das batallas gañadas contra a LOMCE foi a das reválidas, que quedaron anuladas de facto despois do boicot protagonizado pola comunidade educativa galega, o máis contundente de todo o Estado. Ademais da loita contra a LOMCE, un simbólico 10 de marzo de 2015 defendíase no Parlamento galego a ILP para a restitución dos dereitos laborais, profesionais e retributivos do profesorado e a mellora do ensino público, que contou co apoio de preto de 23.000 sinaturas e que, máis unha vez, o PP rexeitou votando na súa contra. A miña tatarabo estaría contenta. Nun sector fortemente feminizado, as mulleres tiveron un papel fundamental tanto na militancia activa como no organigrama do sindicato. A coeducación e a loita pola igualdade real dentro dos centros de ensino e por extensión na sociedade galega foron eixos fundamentais da acción sindical ao longo deste medio século de existencia.
A necesidade dun plan de igualdade que faga dos centros espazos seguros e nos que a igualdade de oportunidades sexa real, dado que o acceso a cargos directivos ou o número de excedencias e permisos por cuidados seguen discriminando as mulleres, así como unha aposta decidida pola coeducación, incorporando materias optativas de promoción da igualdade, rexeitando abertamente a violencia machista e os estereotipos sexistas e promovendo o respecto á diversidade afectivo-sexual, son algún dos elementos chave nos que a Ziga Ensino centrou os seus esforzos nos últimos anos. Esta aposta materializouse na inclusión do feminismo como principio reitor nos estatutos da Confederación, convertendo en transversal a toda a acción sindical, así como cunha axenda propia de mobilizacións, cun fito histórico na Folga Internacional de Mulleres de 2018 e os Encontros Nacionais de Mulleres celebrados cada ano. A Ziga Ensino celebraba no verán do ano 2017 o seu 7º congreso baixo o lema Profesorado valorado nunha educación pública e galega, e que tivo unha especial transcendencia pola remuda xeracional nas persoas que conformarían a súa executiva federal. Si botamos a vista atrás e pensamos en 5 décadas, 4 décadas, e pensamos na idade da xente que vota andar o proxecto, evidentemente ese relevo xeracional víase a longo prazo. Pero ese relevo xeracional leva xa instalado na casa xa desde hai tempo. Unha preocupación tamén por atender as novas necesidades que o profesorado ten, porque o profesorado hoxe en día traballa en unhas condicións que non teñen nada que ver ou teñen moi pouco que ver coas condicións que había hai 4 ou 5 décadas. A continuidade no traballo da nova executiva deu os seus froitos coa campaña 10 medidas urxentes para mellorar a situación laboral do profesorado. Grazas á presión da Ziga, o persoal da Xunta volveu cobrar o salario íntegro durante as baixas médicas, un recorte que se mantén para a maioría da clase traballadora. Así mesmo, no ano 2018, negociouse coa Consellería uns criterios para fixar que vacantes deben ofertarse no CXT, o que permitiu desbloquear miles de prazas tanto nese curso como nos seguintes, poñendo fin a máis dunha década na que o dereito a obter o primeiro destino definitivo ou a mobilidade se viran claramente limitados. A pandemia da Covid-19 bateu tamén con forza no ámbito do ensino. O sindicato non abandonou o profesorado durante este tempo tan duro a nivel social e emocional. Realizou un inquérito que responderon máis de 6.000 docentes e no que o 95% suspendía a actuación da administración e da inspección durante o confinamento. E pelexou porque se producise a volta ás aulas con todas as garantías sanitarias. Para iso convocou varias movilizacións, unha cazolada arredor de San Caetano e unha concentración na que se fumigou simbólicamente o protocolo da Xunta para o curso 2021 porque non garantía a seguridade e a saúde de profesorado e alumnado. Estas accións, xunto con 2 xornadas de folga convocadas a comezos de curso, forzaron a Consellería a realizar desdobres, sobre todo na ESO, bacharelato e FP, quedando en infantil e primaria a medida das aulas burbulla que o sindicato criticou como insuficiente para reducir os contaxios. A volta á normalidade no ensino en setembro de 2022 foi de facto unha volta aos recortes e levou aparellada a eliminación das escasas medidas positivas que se puxeran en marcha o curso anterior, o que fixo que a Ziga Ensino retomara con forza as accións de protesta. A finais de curso organizou unha campaña baixo o lema "O profesorado está farto", con protestas nos centros educativos durante os recreos e unha concentración fronte a San Caetano. Os últimos anos evidencian primeiro un PP máis descarnadamente reaccionario, en todos os ámbitos, evidentemente, pero no ámbito educativo con moita claridade, en todo o que ten que ver cos dereitos do profesorado, especialmente. Pensemos que estamos diante duns gobernantes que son cínicos na súa conducta política, entón son capaces de procurar vender que están defendendo a educación pública cando o que fan é unha política de desgaste continuado do ensino público e sempre a costas do profesorado.
Ao longo da súa historia, a CIG Ensino foi o sindicato máis representativo e mantivo unha importante implicación no sistema universitario galego, con representación nos comités de persoal das 3 universidades. Porén, coa imposición da primeira universidade privada en Galiza por parte do PP, o sindicato impulsou a Plataforma Galega en Defensa da Universidade Pública, que supuxo un punto de unión moi relevante na atomizada organización de cada unha das 3 universidades públicas. A CIG Ensino tamén foi forxando unha importante penetración no ensino privado, sendo nestes momentos o sindicato maioritario nos sectores de atención a persoas con discapacidade de centros de menores, así como no primeiro ciclo de infantil, no que liderou a convocatoria de varias xornadas de folga para frear a aprobación do último convenio. En todos estes sectores fortemente feminizados e precarizados, a única alternativa para mellorar as condicións laborais pasa por negociar un convenio galego e adaptado á nosa realidade nacional. Estamos en guerra. Os últimos anos estiveron protagonizados por novidades procedentes do ámbito europeo ou estatal, que foron todo un desafío sindical, como a aplicación da Lei 2021 de medidas urxentes para a reducción da temporalidade no emprego público, coa celebración dun concurso excepcional de méritos para entrar na función pública docente e que, grazas á presión da CIG Ensino, permitiu que se ofertasen máis do dobre de prazas das que inicialmente prevía a Xunta. 2022 rematou cuns magníficos resultados nas eleccións sindicais en decembro, nas que, baixo o lema "Coa túa forza", o Sindicato Nacionalista conseguiu o apoio de 9.765 docentes, superando o seu teito electoral até ese momento. No segundo semestre de 2023, a Consellería volveu realizar unha das súas xogadas habituais, ofrecer migallas a cambio de paz social. A CIG Ensino foi de novo a única forza sindical que se opuxo con vehemencia ao mal chamado Acordo de Melloras das Condicións Laborais do Profesorado e do Ensino Público Galego, un acordo que ignoraba as que foran durante anos reclamacións unitarias de toda a comunidade educativa, reducción de ratios e máis recursos para atender a diversidade, e do profesorado en particular, recuperación do horario previo a recortes e reducción da burocracia inútil. Malia a oposición frontal da maioría docente cunha campaña intensa de mobilizacións, un peche na Consellería, 2 xornadas de folga co lema "O profesorado non se vende" e máis de 16.250 asignaturas recollidas en apenas 4 semanas, Rueda contou coa colaboración e entrega dos de sempre, a 3 meses de que se celebrasen as eleccións galegas. O profesorado galego viviu dende a crise do ano 2008-2010 unha involución tremenda nos seus dereitos laborais. E esa involución provocou, evidentemente, primeiro unha resposta social, no que, evidentemente, a CIG Ensino tivo un papel fundamental para intentar articular que fose unha resposta continuada no tempo, e tivo unha etapa final, a última legislatura de Núñez Feijóo e esta primeira de Alfonso Rueda, na que, movido, evidentemente, por unha necesidade de facer ver que se estaba facendo algo, bueno, pois actúa como vimos nestes últimos meses, neste último ano, que é buscando ese apoio do sindicalismo dócil, do sindicalismo que pacta calquera cousa e se respalda nesa maioría sindical para sacar adiante acordos que son unha renuncia ao que son as loitas históricas desta última década. No presente curso, e da man de novo da Plataforma Galega en Defensa do Ensino Público, profesorado, familias e alumnado volveron marchar xuntas fronte aos recortes, o uso fraudulento de fondos europeos e a publicidade que xa non engana a ninguén. O sindicalismo nacionalista galego chega, pois, ao medio século de vida na mesma posición de loita que o caracterizou desde o seu nacemento, mantendo con firmeza os principios ideolóxicos que lle permitiron, cos seus erros e acertos, acadar un nivel histórico de afiliación e de representatividade entre o profesorado. O balance destes 50 anos non pode ser máis que positivo e positivista. Quen botou a andar este proxecto sindical hai 5 décadas, pois igual é difícil pensar que poidese imaginarse que a cifra de persoas afiliadas, a cifra de votos e de respaldo social que ten hoxe en día a CIG Ensino, o sindicalismo nacionalista no ensino, que poidese ser o que é. Eu creo que facer iso
sin abandonar as túas esencias, eu creo que iso é a cuestión fundamental. De Aciga Ensino, pois eu creo que evidenciou durante toda a súa historia do sindicalismo nacionalista, e esta última etapa é como outra máis, que é un sindicato de resistencia, que é un sindicato como contrapoder que quere ser, que evidentemente non permite que se acomode, o sindicato non se acomoda a un dictado político e, por lo tanto, exercemos esa función. Ás veces pode ser un pouco defraudante no sentido que non consigues moitas das cousas que pretendes, pero evidentemente o que tes moi claro é que non te podes render e que tes que manter, bueno, pues, esa tensión diante do colectivo que defendes, que é o profesorado, para intentar conseguir unha mellora dos teus dereitos. O tempo de que agrome a primavera para levantar a terra tan maltreita. Mais os retos que veñen por diante de seguro tamén serán históricos, complexos e desafiantes. Acostumada a moverse na censura dos medios de comunicación e na resistencia e baseada nun modelo de acción sindical asembleario de contacto directo cos centros educativos, a Federación de Ensino da Ciga aspira a seguir facendo historia da man da base social a que se debe, o profesorado galego, co convencemento de que só facendo parte deste proxecto transformador e necesario para o ensino público, os tempos serán chegados para a nosa nación.